up jazz. The place is roaring. All beautiful girls in there. One mad brunette at the bar, drunk with her boys. One strange chick I remember from somewhere, wearing a simple skirt with pockets, her hands in there. Short haircut, slouch, talking to everybody. Hello, hello, everybody. Up and down the stairs, they come. Hello, welcome to the 5 Kerouac Festival in New York Poetry and Performance. In this year, in this complicated year, we finally do it. We are here building the bridge between Galicia and New York. We are poetry fighters. We are poetry fighters in New York now. Places, the slain boatmen, bowling galleys to the beat, the circle spinning pottery to the beat. ¿Qué tal? Buenas tardes. Hola a todos. Desde Nueva York estamos transmitiendo, estamos construyendo esa puente poética entre España, Galicia y entre Nueva York, llevando a poetas americanos a Galicia y trayendo a poetas gallegos aquí a Nueva York. Este año no lo hemos podido hacer por culpa de la pandemia. Lo hacemos aquí en este Zoom, en este viaje virtual en el que traemos a 6 tremendos poetas gallegos a la Gran Manzana. Hola, ¿cómo estáis? Pues imos en galego, esta vai ser unha reunión en galego. Vamos a ter a Lía Díaz, que nos vai traducir algunhas cousiñas ao inglés para a nosa audiencia inglesa, pero queremos escoitar poesía galega, queremos disfrutar dos poetas galegos que viaxan virtualmente a Nova York. E comenzamos, a saber, ese co-festival Kerouac na súa 5ª edición. O ano pasado tivemos que cancelar por culpa da pandemia, pero este ano, finalmente, con moito traballo, con moito esforzo, podemos estar aquí e traemos a estes increíbles poetas. Aquí estamos con Iria Medraño, con Oriana Méndez, con Marga Doval, con Ana Figueiredo, con Luz Pichel e con Malvares de Moscoso. ¿Cómo estáis, poetas? Muy bien. Qué contento estoy, qué suerte tengo de estar tan bien acompañado de estas voces galegas, una increíble selección de voces del panorama actual de la poesía galega. También estoy muy bien acompañado porque conmigo está Lea Díaz, que va a ser a nuestra traductora, ella también es poeta, una de las cabezas visibles del colectivo Poetry Fighters aquí en Nueva York. Lea, ¿cómo estás? Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal a todos? Un placer estar aquí con vosotros y compartir estos momentos. Creo que la poesía pues, tiene que tener un papel muy importante precisamente en estos momentos, que son duros, así que tenemos que seguir transformando y seguir creando. Así que, pues, un placer estar aquí y poder disfrutar. Gracias, Marcos. La poesía ahora más necesaria que nunca, a poesía agora máis necesaria que nunca, como dice un amigo meu, a mellor vacuna que hai. For our audience in New York, for our English audience, Elia is going to read the bios of the Galician poet. We want that you know our Galician poets that are today here with us. Then let's go, Lía, with our first poet, Luz Pichel. So she was born in 1947 in Alén, in Pontevedra, Spain. She's a philologist, professor of Spanish language and literature, and has lived between Madrid and Galicia. During her first years in Madrid, she focused on her activity as a teacher, among others at the Herrera Oria, Began de Jarama, Secondary Education Institution Alcobenda, where she took early retirement in 2007. Her first publication is The Mute Bird in 1990. I combined his work as a teacher with the direction together with Guadalupe Grande of the Center for Poetry Studies of the Popular University José Hierro of San Sebastián de los Reyes. In 2004, her activity as a writer returned to the fore when she won the prestigious Juan Ramón Jiménez International Poetry Prize in its 24th edition with her work, La Marca de los Potros. That same year, the Popular University of San Sebastián de los Reyes reissued her first work, expanded with 3 unpublished works, Angle of the Fore,
Letters from the Insomniac Woman and I Speak with Huna Won, under the title The Mood Burns and Other Poems. In 2006, she won the Skill Prize Poetry in the Galician language. The winning work is Pechada House. This is his first work written in Galician, her native language. In 2013, a personal rewriting of that work was published in Castrapo, the border language and contact language between Castilian and Galician, with the title Cativa en su lugar. Her last published work is Transhumancias. In La Astura, she has participated in her collective book, Philographies. Bueno, muchas gracias. Muchísimas gracias por esa traducción tan divertida, Pechada House, me ha encantado. Y, bueno, voy a hablar en galego normal. Entonces, voy a leer poemas de un libro que creo que tiene 11 taches, pero que se titula Coco Cogú, que está editado en La Uña Rota, que está escrito así en una lengua, no me castrapo, es la lengua que falamos en nuestra aldea, un galego muy dialectalizado. Titúlase Cocou, porque falamos moito Cou. Nada, es como un poema muy largo, todo el libro. Voy a leer unos fragmentiños nada más. Estoy encantada de estar aquí con tan boas compañeras y compañeros. Nada, ahí va. Oíse unha mulleriña tatexar cunha voz acurtada, un murmurio. Agochada tras las silvas, cotelea co sono, a cena cunha man. Date quieto, di. Deixo hache, brodi, deixo u. Non lle poña la man encima a miña cabra. Este animal que ves aquí é a miña cabuxa. O forasteiro é Brodi, Charles Brodi. Non se lle quere mal. Non é fan dos animais domésticos, nin de culleitar. É de vice por desfacer palabras. Vive de su pobre. Preséntase a figura dunha árbora rara, con 9 raíces ao aire, 7 fracuchiñas, e 2 rosas, tronco xigante. Nin 7 abrazos encadeados darían para abrazalo. As polas eran A. 2 no medio, tirando a lá para arriba, e 7 volteadiñas para baixo, cousa de indiciar tristura. A folla ainda verde toda polo chan estrada. Algo que parece un neno sucísimo come cireixas debaixo. Unhas boas, outras a medio comer dos paxaros. E nin era un neno, era un home pequeniño. Non sabe distinguir a cireixa podre. As 2 raíces máis cativas semellan enjaramellañadas unha noutra. Ademais, á esquerda rematan 2 jarabullos recubertos con escarpins de lá e botas de cor laranxa. Sendo negra, as antepostas botas da raíz que ocupa a posición da dreita. O rapaz vai en canelas. Ponse a medrar la árbora nese intre, espállase como a masa na artesa. Medra e medra caros lados e proceo. Ata desaparecer detrás las paisaxes e non se ve máis que esa rareza onírica os zapatiños estrullados pola volume da masa. E os que viñeron e virán, pasaron amosando os nenos unha hortensiña esbrancuxada no canto de cantar. Eran suplantadores súpetos da música máis linda, do cantar deles, do canto da galiña ceibe. Por que linda? Non sei.
O amor é lindo. O amor é linde. Ai, sim. Não sei. Raiar, lindar. Extremar umas com as outras, as leiras, as casas, os corpos. Abrijar-se. Medianis de pedra. Sepulturas também. Ignóranas. Eles ignoran a sus mortos, aparecendo tras los buchos. Saco de fariña, temperando sobre da rola na cabeza. Os brazos en cruz, percurando o equilibrio. A cara branca, o pelo, as cellas, as pestañas, a roupa, toda branca de vir, de veño de moer, morena de los molinos de embaixo. Ajuchados eres los muiños, aliantros toxos, apreixados ali, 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 ali naquel regueiro. Maleza cúbrelo todo por enriba das pedras. Colorido brutal na primavera que por maio era por maio. Protéxense dos ladróns. Afúndense na hidrosfera do Val do Deza, estorbando. Estorbando? Sí. Estorbando yo os mortos. Coroza de palla, feita a medida pela pola boa Manuela. Corra, pequerrecha, entre os carballos, fuxindo, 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 as caneliñas todas rabuñadas, os tornecelos chiando a todo chiar. Mamá, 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 mamá. Mayra, mamá, nada. Está en Barquisimeto. A mamá, nada, e nada, e nada. O Atlántico espállase tamén como árbora aquela dun cabo a outro do mundo. Peixes pequeniños non precisan zocos nin escarpins. Afógannos completamente e bríllale a morte polo corpo adiante. Debuxo dunha moa de muiño, ela mirando prela, a rapaza, sen pestanexar. O muiño moi, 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 e ela ali, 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 ali de pé, o frío. Xa non hai horas. Non hai horas a bom. Está caendo folla do carballo. Cais brancuxada a folla do carballo, chea de buratinho. Quedou o carballo completamente nu. Tamén as polas crevadas envoltas no seu brancuxento líquido van pro lume e arde. Arde o quê? O mundo, arde el mundo. Rapaza, arrastrando un feixe rondizo de polo de carvalho, podría crevar como unha pola. Pero é dura. A fixos é dura. Espetada nunha eira, nena estaca, que nunca andar quixera por teimos. Vaca nunha nave de cemento. Moi, moi, moi sucia, presa entre dous ferros, cara e corpo. Só pode comer, só pode comer. Pode comer, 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 comer. Vai a rapaza, botas a correr e ceiba. Escapan, dei calojo, nunca máis. Non se ten medo a un rei
que non transita o sitio. Non se recea desear cantando no lugar que existe sen lugarar. Coa curviña, sempre coa curviña do son virada cara abaixo. Así fende co peso a árbore dos pompons de bruzadiña. Pero erguese outra volta, dixo aparecendo o Marcos, que traía na man unha caixinha que brillaba igualito ca un peixe sen escarpins. Téntase o imposible, dixo amosando a súa mercaduría, emocionado, visiblemente emocionado. Que é o que traza aí? Que luz é esa? É a utopía, mamaita, mira que fermosa. Atrapei un anaqueño de utopía cando a vin caer. Ardeina nesta caixa para despois, para tela. Éramos moitos ali. Moito, moito. Ali onde? Ali fora. Pois xa está. Moitísimas grazas. Bueno, Luz Pichel, qué maravilla escoitarte, Luz. Luz Pichel, que hablábanos, recitábanos, contábanos este poema de o alén. Luz, a mí gustaríame que lle explicaras a xente que nos está vendo que se sente o vivir no alén, que é o alén. No, pero así rapidiño, Luz, así rapidiño. No, rapidiño hai dous conceptos. Unha cousa é alén. Eu vivo na alén. Iso é unha aldeíña de Galicia moi chula, con algúns defeutos, como todo mundo ten. E agora mesmo estou un pouquinho farta de estar aquí, porque levo máis dun ano, estou moi soa, pero eso ten que ver coa pandemia, non con alén. E despois hai outro concepto, que é o concepto de o alén. E o alén, eu de momento non veño dalá, pero ven moita xente. Meus pais, por exemplo, veñen casi todos os días a falar comigo, un pouquinho. Hai moito que se foron, están no alén, pero eles veñen e conversan e danme consellos e dime se isto está ben. Ou mira, tiraches este balado, mal feito. E así. O alén que o máis alá, non? Exacto. Sí. Exacto. Luz, moitas grazas, como sempre, que placer contar contigo, que placer escoitarte. Vamos agora entón dende o alén. Non sabemos cal deles, pero imos desde o alén entón a darlle a benvida a Marga Doval. Vai lerlia a súa bio en inglés. Marga Doval, she's author of poetry, essays, novels and theater, obtaining a degree in Hispanic and Galician Portuguese philology from the University of Santiago de Compostela. Between 1995 and 2005, she works as a professor of Galician language and literature at the University of Trier, and is currently a professor in these areas at the Rosalía de Castro School. She collaborates in several periodicals, such as the magazine Real, Festa da Palabra, Silenciada, A Nosa Terra, and today she's dedicated to teaching at this school, Rosalía de Castro. It is significant all the awards she has obtained. In 2011, the award from the Association of Galician Language Fighters for the translation of Pandeado Alento by Herta Müller. Again in 2011, the Galician Poetry Award for her book A Cidades en Roupa ao Sol, Espiral Mayor. She's at the same time vice president of the German Galician Association. And among poetry, we can mention A Cidades en Roupa ao Sol, Espiral Mayor in 2010. Also the Galician Poetry Critic Award, Entre Dunas in collaboration with Paula Lemos, and Espiral Mayor in 2000. Thank you so much and welcome. Moitísimas grazas por todo, por podermos estar aquí entre todos, por comunicar este alén de aquí co alén mar de aí. E, pois, moitas grazas, moitísimas grazas por esa biografía en inglés. Pensaba que non era eu. E, bueno, vou ler un poema que é un poema longo,
que nunca liña en público, precisamente porque é bastante longo, e, bueno, é do libro A cidades en roupa o sol, e é un autorretrato. Entón, bueno, pues, con todo o meu afecto e agradecemento. Autorretrato. Tamén sostiven entre os dedos hábiles a banana. Collada provocadora atrapeina coas palabras no interior da boca. Voraz. O cabelo deténse en algún ángulo da face, a miña face. Ela, esfiada na miña man, soe a banana e o gozo de morder, pel suave e branca. Na cadeira, no edificio das miñas pernas abertas, é o mundo o que eu abro. Mundo aberto, soa, mentre o público olla, se quere. Mais son eu ou Sara Lucas, e a morte que ameaza. A do pai, a da cabeira, coitado Hamlet, decíamos nos mentre ollamos o coro, irónicas. Levaban a man, atormentado. Eu, pousada no chan, perante os pés, velaí o xuizo. Son corpo, arrandeando o mundo, cadeiras que se abanean, cadeiras que abanean, aceiteino, un día, non de hoxe, como Sara Lucas, souben que éramos alimento, quizáis só alimento, por iso ese retrato, na cadeira, o mundo aberto, insolente no centro do corpo, dous ovos estrelados. Eses mesmos, os da pizza Sofía Loren, con dous ovos estrelados no seu corpo, no seu retrato, no centro os seos, no centro do noso mundo, no de Sara Lucas, no meu, con todo ese peso, o peso dos seos, os ovos estrelados. Mais co paso dos anos, nin Sara Lucas, nin eu. Só Sofía Loren é un milagre no tempo. Eu non nacín en London, tampouco tiven unha tenda con Tracy Emin, nin tan siquera falo inglés. E a patria é a lingua. As bananas non existían na tenda da aldea, estaban na cidade, como os iogures. Exóticos produtos chegaron na infancia a miña vida e a miña lingua rozounos por primeira vez no coche de liña. Por iso, a banana é unha parte de min, das descubertas do meu corpo, dese mundo que abrín, a banana, tamén na porta de algunha galería de arte, a banana. Símbolo da unificación alemá, a banana. Produto exótico no outro lado do muro, o outro lado do muro, como a miña infancia. Celebran 10 anos despois nunha festa con bananas. Unha festa como na miña infancia, no coche de liña, antes de chegar a casa. A cabeira, non só o tormento de Hamlet, non só o dominio do símbolo, conquistado. Nunha loita que aínda é esgotadora, terrível, de traballos forzados, seculares, cando o campo de concentración é a casa, cando a casa é o campo de exterminio, cando a casa non era o corpo. A cabeira é a morte con que danzo, pousada entre os pés. Eses queridos pacientes interrompen as preciosas. Aínda que non son Sara Lucas, co fumo do cigarro, eu non fumo cigarros, xogo coa vida. Avanzamos cara a morte vertixe en todos os ontes. O máis tirano de todos, o máis poderoso señor do mundo. Leo Castelao. Sí, en corpo de home. Non estaba no meu camiño. Eu podía facer de falsos convites mentre se atravesaba valados con arames e coidaba que verdes cristais esnaquizados dispostos como a trampas non matasen os meus pés. Eses queridos pacientes, con feridas abertas e inconscientes, camiñaban sen raya. Desde a complacencia da seducción, o bello señor chiscábame un ollo. Agora, o amor marca as liñas das fronteiras, esa marca do afecto, que sinala outro carreiro, que nos amarra a vida, que descubrimos co tempo, e evita o atallo que conduce o templo do bello señor. Xusto agora, cando pensamos que comezamos a outra metade da mazá, no mellor da vida, di o coro místico. Temos medo. Non sei eu se Sara Lucas. Eu teño medo.
ata penso en coidarme. O caso é que aínda me atraen os balados. Nacín coa lúa crecente e medrei co son da máquina de coser da miña nai, sempre no fondo, sempre o fondo, a orixe, e con todos os quilovatios que traía meu pai a casa, en forma de pan. Da infancia, gardo o regato da corga a rolarme mentres un avó moía a fariña. Do outro avó, o feldespato das rochas primitivas, e saber que pertenzo ao grupo das persoas que loitan nesta vida. Dunha boa, todas as oracións das que claudiquei. Da outra boa, algún lunar no nacente do peito e o seu nome. Eu son de Vigo, como a máquina de coser refrei. Dou voltas polo mundo. Son o meu propio vagón de equipaxe, o meu barco. Nacín coa lúa crecente e non había blues. Non nacín en London. Vigo fita os rañaceus de Nova York. Non falo inglés. A patria é a lingua. Ben, agora para rematar, un máis actual, pois pode ter, pois non sei, 2 meses, é un poema que é un diálogo con Xela Arias sobre a escrita, no? Coa poeta Xela Arias. Entón, levo unha cita de Xela Arias que di así: eu pártome, pártome, e mirándome, denúncio-me, asasina de equilibrios. O poema leva por título Proceso 1. Fotonovelaban a vida nas tardes sentadas no poulo, mozas lindas, mentres pastaban as vacas da súa soidade o último cadro da revista. Choradas angustias tecía no salón de peiteado a moza de mans precisas, mentres cortaba o cabelo, da súa soidade a carta do lesionario en Melilla. A vaca deseñaba na erva, a precisión do límite, o cabelo caía, nun movimento uniformemente acelerado. Sabía da proximidade do poema, de nosoutras fora do poema. Os conceptos perto e suficientemente perto, matemáticamente pouco precisos. Cumpría deterse na caída, no rozamento do ar. Non había sumidoiros da cidade, ese perigo. Nos segredos da corte do pinche dos cubertos, a incertidume. Nos carreiros entre o millo, nas devesas, nas gándaras, o abismo. Nos jalpóns, había que correr, tronzar balados. Salvarme. Salvármonos nos poemas. Salvar os poemas. Moitas grazas. Qué maravilla, Marga, qué maravilla. Como se queda o corpo dun despois de escoitarte? Eu non sei os demais, pero eu estou como todo relaxado, non? Que bien, relaxo. Que ben, que maravilla. Estabas facendo unha conversa con Xela neste último poema, non? Sen dúbida, este é o ano de Xela. Estamos todos pensando nela, non? En certa forma. Como decía Luz antes, traendo a Xela do alén, non? Sí, traendo a Xela do alén. Para min é complicado este ano porque eu non deixo de ver en toda a celebración unha ausencia. Ela está tan presente e, claro, esa ausencia é moito maior para as persoas que a coñecemos, ¿no? Que a coñecimos. Bueno, ainda van vir máis cousas de Xela, non? Que a verdade, bueno, a mín pareceme, dende aquí, pareceme moi fermoso como todos os creadores, as creadoras, os poetas, as poetas galegas, pois están ou estamos agora facendo a física de alguna forma e homenaxeándoa o unísono, non? Sen ninguna dúbida. Moitas grazas, Marga. Pues nada, que placer. Un placer e grazas por todo este esforzo, de verdade, un placer. Seguimos construindo esta ponte que, bueno, xa está construída e agora estamos a cruzar. Aquí estamos a Nova York e, como lle dicía antes, a Iria o Gallá, pronto poidades vir, o Gallá poidades vir todas. Hai que fletar, hai que falar co Xacobeo para que nos flete un avión de poetas
que veña aquí a Nueva York. Vamos a ver, todo se andará. Bueno, seguimos, vamos ahora con Ana R. Figueiredo, falaba Marga de Vigo, luego ímonos a Vigo con Ana. Lea nos va a contar un pouquiño da vida de Ana. Lea. She was born in 1979 in Ovense. She has a PhD in physics from the University of Sheffield and has been working in Galician education since 2019. Teaching is a way of seeing life that she considers connects us with the evolution of new generations and gives us a different perspective on everyday life. However, her teaching activity focuses more on subjects related to mathematics and physics. She has collaborated in journalistic publications with opinion articles related to literature and teaching. She understands that rational thought needs creation to be able to advance, and therefore uses literature as a communication channel to understand and represent the world in the constant that the dialogue process itself sees. An obsession and need to see creation and research that never goes away. In this way, she has actively participated in educational innovation workshops and cultural creation and projections such as FLIP 20, Virtual Festival of Galician Literature Creator, together with Nacho Alonso de Ferventas Literarias, and cultural and literary creation associations such as AAGA, Association of Writers in Galician Language, of which she is vice president. Her first novel, Os Vicos Feridos, won the first Viabritos Nobel Prize in 2018. Since then, she has published the informative proposal, The Story Tells the Winner, in 2019, and has participated in the collection storybook, The Look of Trends, in 2020. She has also won awards such as the Cuento Mudargos in 2014, the Quintal Literario, also in 2014, or the Cuento Inspiraciencia in 2014. She has also written comics for publications such as Boom or PD Banda. Congratulations and welcome. Thank you very much, Lea. Thank you very much for your kind words. It was really, really exciting to listen to that. Thank you. And thank you, Marcos, for allowing me to be with so many amazing poets. I'm really thrilled. Y ahora vuelvo a galego, que estoy mucho más cómoda y tengo mucho menos presión. Boa noite a todas y todos. Muchísimas gracias. Bueno, non envexo o papel de Oriana e Iria e Malvares a ler despois como me toca a min de Luce de Marga, porque foi realmente maravilloso. É tan presencial, non? Ver a xente sin máscara, vernos as caras, escoitarnos. Bueno, a verdade é que estou aquí casi sin respiración por la resaca de escoitar vos a vos. É increíble. Moitísimas gracias, Marcos, por seguir con este soño de poesía entre esas dúas latitudes de Vigo e Nova York, que solo están separadas polo mar, pero que nos une a paixón. E nada, eu vou ler dous poemiñas pequenos que están un pouco relacionados con, son moi recentes, están relacionados con, moitas veces abrimos as redes sociais, que van a ser, como decía Luz, un pouco a fiestra co mundo, non? Porque estamos nas nosas aldeas, que poden ser máis ou menos grandes, pero ao final nos sentimos un pouco pechadas, nos falta xente, nos faltan rúas, nos faltan espazos. E aí este síndrome de burnout, este cansazo, esta necesidade de decirle a alguén que igual non estamos pasando tan ben, pero tamén esta máscara, máis que a física, máis que a mascarilla, de intentar manter a cara ben, non pedir axuda porque todos o estamos pasando mal e temos que aguantar. Entón, eu escribí estes dous poemas nesta dicotomía. O primeiro deles chamase O Asubío. Os nenos aprenden por imitación. Asubía. Pon os beizos xuntos e deixa que pase o aire. No. Os nenos aprenden por imitación, por repetición, por desexo, por necesidade. As nenas aprenden por medo. Nos asubíos dos colos das botellas guardábamos os nomes que non queríamos pronunciar. Para liberalos, só hai que facer vibrar o ar do interior do cristal, pechar os beizos e soprar.
Nunca funquén de facer música no colo das botellas. Non armonizo cos espazos pechados. Os nenos aprenden por imitación. Nos espellos as palabras lense de esquerda a dereita. Porén, eu non sei mirar de arriba a baixo. E así, nin asubío, nin entendo a túa voz no colo das botellas. E o segundo poema, tamén pequerrachiño, titúlase Dolecer doente das máscaras. Como estás? Ben. Xa se fai primavera e teño as gafas de sol naquela balda dos libros na que pouso os ollos cada noite. Tiros para non mirar e deixo salir entre a novela e unha figuriña pequena de gatos. Ás veces penso que de mañá os ollos non estarán, nen as felinas, que rodaron e agora fican embaixo do sofá, co soldadiño de chumbo, o anaco de queixo da cea, unha bola de pó da cidade e un dado do parchís, o único que non sabe pintar cincos. Xa se fai primavera. E teño as gafas de sol naquela balda dos libros onde pouso alento cada noite. Só que agora busco nelas e non están. Alguén as levou. E a min só me quedan uns ollos rabuñados, un alento seco, un medo á luz e aos elefantes e a esas cancións de ukelele que de tanto sol que teñen queiman. Como estás? Ben, ben, estou ben. E ti? Moitas grazas. Moitas grazas, Ana. Que verdade iso que decías de que gusto vernos as caras, non? Últimamente que todos os recitais son con máscara e non podes ver a cara da xente. Por unha parte, xa estamos quizá un poquinho cansos de tanto zoom e de tanta pantalla, pero por outro lado, que ven vernos todos as caras, non? Aquí xuntiños. Entón, bueno, un bico grande, Ana. Grazas por estar aí, como sempre. Grazas. Bueno, estamos xa na mitade do noso evento, desta viaxe transatlántica, a poesía unha ponte, Poetry is a bridge, sen dúbida. Decía Ana que só nos separa o océano, eu digo que somos todos poetas atlánticos, tanto os americanos como os galegos, dende Galicia sempre mirando para o mar. E decíamos, Malvares e eu, nunha canzón que temos aí pendentes, que se non existise o océano Atlántico, Vigo sería un barrio de Nova York, sempre soñando, non? Como Richard Bach, que non hai distancia entre nós e que, de alguna forma, estamos perto, moi pertiño. E agora que estamos na mitad do evento, gustaríame pedirlle a Lea, a nosa traductora, que ademais de traductora tamén é unha moi boa poeta, que nos lese un poema, penso que vai ler en inglés. Bueno, Lea, que poeta, que académica, que leva aquí 10 anos ou máis en Nova York, que é andaluza, ainda que xa non ten case acento, e sobre todo que é unha apaixonada da poesía, traballadora incansable neste grupo de Poetry Fighters que comenzou en Vigo e que agora estamos aquí montando en Nova York, non, Lea? Muchísimas gracias, Marcos, por esta presentación tan bonita. Sí, creo que tengo mucha suerte de poder estar aquí hoy. He escrito poesía desde niñas, yo creo que eso pues lo llevo en las venas y por supuesto gracias a ti que nos impulsas y nos das un poco la fuerza para seguir con este proyecto. Voy a leeros un poema que se llama Océanos de sueños, lo voy a leer en inglés, espero que os guste. I can feel and touch the myriad of colors
Images and fantasies, your words paint in our daily conversations. You tell the story of a farm where some flowers grow wild, home of a poet girl and two cats. I travel in my imagination and stay and live in that yellow farm. Sudden recollections of the murky woods, labyrinth of trails and lush vegetation, where the sun becomes invisible among the copious leaves. And the days start with shades. I am lost. Again, your words appease my fears. They lead me to a cave of rose-silk petals. I rest in peace. Yonder voice of wood and candy, eyes of eternity. Those words are not yours anymore. They penetrate soothingly my ethereal thoughts, unknown desires. They remain and dwell with me. I sense your aura of peace and flowers, light and beauty, force of perfection and inspiration I need indeed. Moments of silence come after, as the birds that stop singing to peck the fruits of the trees, to gaze at the city from the blue roofs and feel free. I join the flock, I fly so high. After the entrancement, the candid understanding, words like fervent winds. In the solitude of dusk, the silence works with feathers, the promise of celebration and bliss. Your eyes sail infinite waters, humming love lullabies. Gardens of peace and flowers in the journey, oceans of dreams. Espero que os haya gustado. No sé si se ve de aquí, pero bueno, es del libro este que se llama Visions of Unicorns. Espero que lo hayáis disfrutado. Muchísimas gracias por estar aquí hoy. Es un honor para mí. Gracias a ti, Lía. Qué bien, además, escuchar poesía en inglés, qué bien escuchar poesía en inglés. Bueno, nos estamos un poquillo en eso, ¿no? No importa tanto a lengua, importa más o poema, importa poesía, importa emoción, a emoción. Disfrutamos siempre de escoitar a poesía en calquer idioma. Queríamos también que Lía lese en inglés un poco para nuestra audiencia neoyorquina, para nuestra audiencia americana, que sabemos que seguro en Galicia nos están a ver, pero interesanos moito también que a gente de aquí, dos Estados Unidos, pues pueda disfrutar de la poesía en galego y ahora de este poema en inglés de Lía. Gracias, Lía, Poetry Fighters. Seguimos entonces ya con la segunda parte de nuestro evento, con la segunda parte de esta ponte poética maravillosa, emocionante. Ímonos a Vigo. Allí está Oriana Méndez. Lía, contanos un poquillo de Oriana. She was born in Vigo in 1984, graduated in Galician philology and master in theoretical and comparative studies of literature and culture from the University of Santiago de Compostela. She has published the poetry books The Raderas, Conversa with Captain Craft, published by Galaxia in 2007, Zero, also by Galaxia in 2011, or That Precedes Falls a Branco by Consuelo de Carral Poetry Prize, and others like Spiral Mayor in 2015, and Internal, a Fundación Poetry Prize, Centro Pen Galicia, Xunta de Galicia, Fundación 2020, so many significant poetry prizes and awards. In 2019, she also won Rosalía de Castro Concelo de Padrón Poetry Prize with Old Heart, pronounced extensive, which will soon be released in Spiral Mayor. It is part, among others, of the Galician Anthology Literature, from 1981 to 2011, Galician Literary Anthology, published by Xunta de Galicia, or Novas Poetry. 17 Poets, which is also published by Fundación Nova Riera, or 13 Anthology of Nearby Galician Poetry. Poetry and the Suspicion, these are another significant contribution, a Spanish woman born between 1976 and 1993. She has participated in numerous poetry festivals and poetry encounters like the third Encuentro de Nuevos Escritores organized by ALGL, A Revolta das Letras in Santiago de Compostela, Without Generation Spirit, poetry coordination of those born in the 80s in Madrid, Os Eidos Festival, In Parada do Currel, 14 Cosmoetic Festival,
in Cordoba or the Non-Country Poetry Festival. Thank you so much. Welcome. Thank you so much, Leah. Thank you for your poem, and not only for your introduction, but also for it. Thank you very much. And also for Marcos as well, for standing this event, which carries and drives our language and our poetry to New York. So thank you very much. Moitas gracias. Vamos a leer algunos, bueno, un poema de interna. Ya están un poco lidos, pero bueno, ainda así es un poco que me toca ahora. Nunha casa entregada ao baleiro, nun fogar desposuído, desenvólvese o olor. Prodúcese a morada dunha familia, o corazón dunha estirpe sen alento. Prodúcese a súa sombra, o olor da familia. Choven dagas sobre os meus tendóns, que son os ligamentos da familia, soño e orvalla. Sobre a pel, o ácido consanguíneo, xa se foron as lanternas ou acumulan liques ferruxe sobre o foco que alumea este, o encontro arredor dunha casa caída, chea de paxaros, defendida do mundo polo vento, muros de brisa, cando a memoria acolle lembranzas e abrigo, muros de vendaval, cando hai ortigas poboando o pensamento e o mundo, defendido da casa polo mundo dos vivos, pola néboa que é fronteira, e non ven ninguén, e non ven ninguén, e non acabaron este lado as pombas da casa, máis que nunha ocasión mortas. Cristais ou algunhas pingas poden atravesar os límites en a penumbra, desfanse. Nos alí a nosa caste, a nosa aparición feble, as hélices, os brazos de todos nós, abertos e erguidos, sobre as extremidades choven, gumes de navalla, gumes de amenceres escuros, arestas de albas nazarenas, caen. Ata Alaska que se desprende da fiestra, ata o limiar da fiestra, chegan. Estou na marxe que comunica co universo ou co aire da terra, se é que se trata do mesmo vento e da mesma densidade funesta, da mesma brisa do deserto e dos innumeráveis corpos famentos do mundo. Son a que está na fronteira, o seu hálito ferve nas miñas xemas, como fronte a min o vapor dos corpos exhalando dende a illa chega. Hai unha illa, corazón lazareto, sendo aínda hoxe sudario do océano, territorio que racha a ollada, gasa destinada ao líquido verdoso sobre as pálpebras, illa de terra adherida á terra, pola carne dos confinados, paxaros de claustro, illa soa e solitaria, en sí mesma, apartada de sí mesma. Quen di que podo nomeala sen caer? Nela desenvolveronse a sombra e as pombas frías, digo esa illa ou barco enfermo, e aínda non se me precipitaron as unhas, estarían caendo xusto no limiar da fiestra. Un accidente, co risco de desprenderse o outro lado cara, o outro lado cara ao outro. Tamén me fago a pregunta sobre o ceo compartido cos avós. Este ceo é máis o seu, que nace despois das montañas e despois deste anaco de océano con eles, os cabalos da cidade e eu tamén da cidade, océano e cabalo. Ata a mesma lasca desprendida na fiestra, ata a cinza do corvo, lamento e non me recoñezo, veñen. E bon, por último, despois deste poema que de alguna maneira tiña nas mentes a Illa de San Simón e a Ría de Vigo, digo vos o último texto o que pecha este libro interna e que de alguna maneira lle quero dedicar
a miña, non sei, unha especie de miña nai poética e nai de moitas que é Chus Pato, a poeta Chus Pato, que ademais nos está vendo agora mesmo. Aínda que me tapases os ollos, sei que camiñas xa un territorio dos que non existen, asistido por bolboretas cegas que nacen e morren para acompañarte. Noutros momentos, navegas xa un río manso e tan cheo de luz como a de Tebra en cada golpe de voz. A túa propia articulación volveuse secreta, enigma ou confidencia para os cóncavos encontros cavernosos do teu sendeiro, de selva escurecida, de varal curvo, ou do teu caudal cuxos meandros dende aquí non podo comprender completamente. Encóntrome lonxe. Non transito contigo entre os ausentes, pero véxote, aínda que me tapases os ollos, con edras profundas e con vasos, véxote desde unha fiestra. Única e solitaria e suspendida, con cortinas atravesadas pola perda, con cortinas atravesadas pola lepra. Arde sobre as miñas xemas a conciencia da túa marcha, a cada osos sen sentido, ferve sobre as miñas cortinas do pasado, toldaste, faste de vapor, porque te vexo descansar e entregarte os castiñeiros que emerxen da terra e volven á terra. Camiñar lonxe de ti mesmo, ferve o teu cabelo e así o vexo. O río ferve, pacífico, porque xa venceu. Viraste espectral, viraste e entón contemplo caer contigo anacos de século. Chegamos. Podes levar todas as miradas e os cánticos crocantes de mocidade e o mel reverdece, goza na súa memoria. Podes saber que a beleza celará a túa herdanza, que non distingo a fronteira entre as miñas mans e as túas, que nos chegamos para verte galopar sobre as montañas eternas e verdescentes do universo. Moitas grazas. Incluso más, Oriana, tremenda Oriana, wow. Hoy pienso que compartimos revista este año, ¿no? Estás en Dorna. Oh, perdón, sí, quería decir que sí, que ciertamente compartimos, que xa te vin ahí, sí. Ainda non me chegou, dicen ya a ver se me enviaban a Nova York, pero non me envían. Bueno, pois teredes que volver a Vigo facer unha visita e aí a terás. Sí, en suyo andaremos por aí. Moitas gracias, incluso máis Oriana Méndez, unha das Poetry Fighters de Vigo. Aí estamos achicando espacios, tamén achicando océanos para estar pertiño e para levar a poesía dunha beira a outra. E alguén que xa estivo aquí, que xa estivo en Nova York fai xa algúns anos con nós aquí no Festival Kerouac, pois foi Malvares de Moscoso, que coñece ben o festival, que tamén é un dos fundadores dos Poetry Fighters, e que é un placer telo aquí de novo. Contanos un pouquiño de Malvares en inglés, Lía. Hello. Malvares de Moscoso takes his first steps in music with the creation in 2003 of Os Trasmos de Moscoso, a rap group which he toured the Galician territory for almost a decade. Here, he begins an approach to traditional music that would even lead him to collaborate with the Real Academia Galega, one of the main cultural institutions in Galicia. In 2011, he came into contact with poetry and spoken word, participating in events such as the Poetry Slam Vigo, the Kerouac Vigo Festival of Poetry and Performance, or the Vociferio, the Festival of Oral and Escénica Poetry of Valencia. Malvares is a member of the band Rebellion do Inframundo, one of the most projected in the Galician hip-hop scene, with which he has released 2 albums. Solo has released 4 works. The last of them bears the title No, Tenskara ao Sul, and is a tribute to African-American culture, in which the verses of the award-winning collection of poems Ruda Crescente and Mario Regueira flow over the electronic rhythms of producer JCNNR. Welcome, Malvares. Thank you so much for being here today. Thank you. Graciñas, muito obrigado. Ok, escúitaseme. Sí. Ok,
Vou interpretar tres canzóns que forman parte dun pequeno EP de seis canzóns que construín a partir de 15 poemas de Mario Regueira. Este primeiro chamase Harar, está ambientado en Etiopía, e di así. Os sacerdotes murmuraban aos nosos ouvidos que todas as mocidades morren en Harar, a corte deserta do emperador, leóns de pedras cachados, estrelas vermellas de sangue. Soñamos que había unha cidade a liberar cando abrías os camiños como a Exú e traías armas. Algún día volveréis en as cadeias cando se apaga o incendio das aldeias arrasadas. A corte do emperador, cidades en guerra, cidades en guerra, a corte do emperador, un franco para cada soldado. A corte do emperador, cidades en guerra, cidades en guerra, a corte do emperador, un franco para cada soldado. As cantijas eran a feroz liberdade, a biblioteca que sería elevada sobre as ruínas dos pahans, o templo novo para enchelo de répteis, unha reiña preta sobre trono de marfín. Chamando obsidiana, que román multíciple do crepúsculo retomar paxaros e lendas, chamán que do círculo de pedra, quero ser o último iniciado e ter serpes de amor subindo polas pernas. Ok, este segundo chamase Rick's Café, está ambientado en Tánxer. E di así. Cando saín tiven 300 xornadas de silencio e areia. Levaba o holocausto nas paredes da boca, vomitei toneladas de cinza. Oscilei como un péndulo entre as dunas, tribos famentas deronme o chá do Sáhara, quixen de vos un cataclirmo. No meio dese mato transpirado, terra, deserto, tempo, memoria, e eu co meu amor inclinado. Illas, espazo, reflexo, revolta, no meio dese mato transpirado, terra, deserto, tempo, memoria, e eu co meu amor inclinado. Illas, espazo, reflexo, revolta. Non vemos a cúpula porque estamos baixo ela. Non vemos o mato transpirando fuxidas, nen o saxo de Coltrane acariñando a revolta imposível. Cando o tempo nos atope, só restará o sabor do whisky roubado. Acordos uniformes, no meio dese mato transpirado. Terra, deserto, tempo, memoria, e eu con meu amor inclinado. Illas, espazo, reflexo, revolta. Ok. Este é o terceiro, chamase Macandal, está ambientado en Haití. Daimos. Daimos venenos que as tribos sometidas criaban nunha xornada prohibida. Mirai. Mirai o pavor último dos vosos corazóns. Mirainos invadindo o mundo. Daimos, daimos feitizos, os venenos que as tribos sometidas criaban no lugar dunha xornada prohibida, atando a fé no ferro dos ciclos. Ollai, ollai o berro xordido do fundo dos pozos, mirainos invadindo o mundo de ceu negro, a vitoria co apocalipse absoluta. Macandal, un guerreiro digno. Macandal, códigos de honra. Macandal, os membros fantasmas. Macandal, os nervos seguen medrando. Cada afojado espreme novas voces. Se usamos opodos antigos, ergerémolos polas avenidas e os jatos negros serán parte outra vez do exército. Hai mil anos, acubillábamonos nas profecías e as voces dos deuses falaban a cada segundo. Hoxe só resta o bello vagabundo que canta polas rúas. Macandal, un guerreiro digno. Macandal, códigos de honra. Macandal, os membros fantasmas. Macandal, os nervos seguen medrando. Ok, para acabar, un pequeno poema que escrevín para o meu pai, di así. A
A noite iluminouse con partículas de luz azul. Saía xa o último tren cara ao sul. Non houbo tempo nen para decer adeus. Os meus mellores versos eran sempre seus. O rei que retornou correndo por amor. As chaves abren séculos en Sefarad. Non hai mellor exemplo para este rimador. O vínculo que temos non se desfará. Moito obrigado. Malvares de Moscoso, wow, tremendo Malvares. Isto, estas son novas estos poemas, non, estas cancións, non? Son totalmente novas. Sí, son novas. Estamos de estreo, estreas hoxe. Sí. Estreo hoxe, son as primeiras forman parte dun traballo que se vai chamar... Como, Marla, pero como din aquí, new shit. New shit. Efectivamente. Sí, que decir, continua, perdoa, disculpa. No, que o primeiro é parte dun EP que vou sacar pois próximamente nos meses seguintes, que se chama O Deserto dos Leóns, é unha viaxe poética desde Etiopía até Nova Orleans. Bueno, tremendo, aí falabas do saxo de Coltrane, non? Que pasaba co saxo? Bueno, a música é son dous poemarios de Mario Regueira, cos que xa fixera un single, atrevime a facer un traballo máis grande, a música, sobre todo o jazz e o blues están moi presentes, non? Malva, ti xa estiveches aquí en Nova York, non che dá a impresión de que o Atlántico é cada vez máis pequeno? Eu penso que xa nin avión, damos un salto ou que? Como ves? Sí, eu penso que sí, eu non sei, cada vez, sí, a ponte máis pequena, hai máis xente. Mira, lembraste a primeira vez que éramos 4 amigos e agora mira canta xente aquí con nós. Sí, pois sí, a verdade que sí. Nada, moi ben, cada vez mellor, con máis voces e máis variedade, moito talento e moita luz. Moita luz. Grazas, Malvares de Moscoso, estaremos atentos a SP, tremendo estes novos poemas, que forza. E xa, estamos rematando xa na recta final de Malvares de Moscoso, que está en Vigo, inda que de Moscoso, pois seguimos en Vigo, por suposto, maioritaria presenza viguesa. Nesta conexión, pois, ali foi onde naceu, onde comenzou toda esta aventura do Festival Kerouac, xa vai máis de 10 anos que estamos dando a turra con isto. Bueno, e para terminar, pois, as cantigas de Iria Medraño. Lía, contanos un poquinho de Iria, por favor. Iria is an Argentine assistant and she specializes in Alzheimer's dementias. She has had a relationship with the afterlife for as long as she can remember. She sees, she hears, and feels things that are transmitted to her from places that are not part of this physical world. This has created in her the need to understand death as a different process than what society hears or dictates. Hence, the desire to accompany people at the end of this life, from the certainty that life only gives more life always. She wrote a book of stories where she counts 10 of these experiences entitled The Passage Without a Door. Writing poetry is also a very significant and important part of her life, a way of understanding, ordering, and expressing her feelings towards it. Poetry is for Iria the channel through which the purest word circulates, the one that comes from her heart. Her first album book, Poetry, is entitled From the Ruin of Her. Welcome, Iria. We can't wait to listen to your poetry. Thank you so much for being here today. Gracias. Muchas gracias. Bueno, pues a mí me tocó un papelón. Porque, para mí estar aquí una super honra. Y claro, una por una, hasta llegar a Malvares, y como, bueno, y ahora Iria. Nunca, nunca máis, por favor, me poñas despois de Malvares. Bom, o dito.
Levo escoitando vuestro tempo e así como introducción decir que me ven unha e outra vez esa cantiga de Fito Páez que Mercedes Sosa cantou tan bonita, non? E é como ¿quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. E levo todo o tempo que me ven e ese é o sentir, non? Quen dixo que todo está perdido, non? Con cousas como estas tan bonitas e con sentires tan bonitos, pois eu creo que nada está perdido. Bueno, eu fixen así como unha pequena escolla. Teño un traballo que saquei na cuarentena do ano pasado, da Raíz do Corazón. E teño un traballo que está proxectándose para esta colleita, para este outono. Entón escollín cousas que aínda nunca recitei nen cantei e algunhas que xa, pues, que xa están do outro traballo. Os meus poemas e as miñas cantigas son moi cortiños, non sei escribir poemas longos nin cantigas longas. Entón, bueno, pois 4 ou 5. Vou a alternar poema con cantiga para facelo máis dinámico. Este é un dos novos. Di así. De voltarlle a terra a poética do seu corpo, a beleza do sublime dunha flor azul, o que sinto cando afundo nelas miñas mans, o que nace neste intre no que brila a luz. Ela agarda os versos dun poema tenro e se viste cas roupas dos máis belos tons. Sábese dura e branda ao mesmo tempo. Sábese dona do seu esplendor. Silencio que a nai precisa respeito e abonda que encampa no ruido maior. Silencio que a terra é unha gran poeta que fala na métrica do corazón. Vou con a cantiga. Chámase Balea esta cantiga. Di así. Quero cantarche ao oído o cantar dunha balea que sabe que a vida é unha, que sabe ao sal da terra. Quero cantarche unha naína doce no colo da area. Quero abrazarte ben forte para que o amor non se perda. Deixame que te alumiñe máis alá das túas penas. Que esta vida sen amor é como mar sen baleas. Que esta vida sen amor é como mar sen baleas. Quero amarte ata o infinito, máis alá daquela estrela onde se xuntan as almas, onde as galaxias se crean. Deixame que te alumiñe máis alá das túas penas. Que esta vida sen amor é como mar sen baleas. Un poema máis. A saída, chámase. Hoxe un claro amosa o azul intenso, e o poema sae ca forza mesma do vento, lixeiro como unha pluma que voa lento. Describe unha danza elíptica sempre hacia dentro.
e penso en vivir sen ser máis seu alimento. E penso en vivir e libre dese tormento. Serei a semente e planta ao mesmo tempo. E a fame irá outra porta a petar no inverno. Unha cantiga máis. Esta cantiga escribí en un outono, nun momento moi bonito, que había... Eu teño unha filla, pero había moitas nenas na casa aquel día. E eu escoitándoas, aí mirando o solpor, pois surxiu a inspiración desta cantiga. E di así. Cheira outono e a mornura e na casa rin as nenas. Cheira a vida e fermosura, sinto descanso da terra. Que me fala desta hora que lle canto a esta colleita. Chea de frutos vermellos, chea de cores marelas. Chega a hora de levar para dentro as polvoretas. Chega a hora do descanso necesario como apertas. O lume vaise apagando e traía noite de estrelas, acendo no corazón a luz que sementa os poemas. E eu creo que para rematar, bueno, teño un haiku. Teño un haiku que, bueno, esto sí é unha super primicia, porque da Raíz do Corazón empezou con un haiku tamén, e este novo traballo tamén empezará con un haiku e aporta así un pouquiño de que vai a ir. E di así: azul miña alma, azul meu fogar, azul esta terra, azul miña nai. Se queredes para rematar, pois podo cantar Somos, que é así unha, bueno, que é máis coñecida, que a xente lle gusta moito e a mí tamén me gusta moito. Eu creo que podería ser un bo final. Poetas, que dicides? Unha cantiga máis para rematar? Que pensades? Iria, eu se cantas outra cantiga, non sei se vou dar despedido, porque xa teño todos os pelos do corpo de punta. Bueno, como ti queiras. Non, imos, por favor, imos. Vale. Además, mira, vos estades aí en Galicia, pero eu estou en Nova York, Claro, e vale. Estou aí, vou sustiño. Está a morriña percorréndome todos osos. Vai a última, veña. Somos, titulase Somos, é día así. Eu son a lúa, eu son o sol, eu son a terra. Eu son a area, son o deserto, eu son a selva. Eu son o plancton, eu son o mar, eu son balea. Eu son o páxaro que ao voar alto planea. Eu son a árbore que verás cando paseas. Eu son a ortiga, eu son a malva, eu son a erva. Eu son a alma neste cantar de volvoreta. Ai, a melodía nesta garganta de cantareira. Eu son ti, ti es eu, doutra maneira. Facemos parte do mesmo mundo, somos a esencia. E cando sintas separación, abre a xanela. Somos o mesmo, a mesma cousa na faz da
terra. Muchas gracias. Iria Medraño, from Galicia, from Vigo, in Galician language, in gallego. Tremenda, Iria, muchas gracias. Pelos como escarpias. Isto ha sido a ponte poética entre Galicia e Nova York, os poetas galegos que veñen aquí virtualmente porque non se pode físicamente, porque cando se poda, creo que veñades todos e todas, por favor, esta primeira xornada do Festival Kerouac, First Day of the Kerouac Festival Poetry and Performance in New York, o primeiro día do Festival Kerouac, o Benres, estaremos en San Marc Sur's Poetry Project, o sábado estaremos na New York City Arts Empire, ahí estará también Lea Díaz, ¿verdad, Lea? Sí, bueno, tengo la oportunidad de poder estar en todos estos eventos, creo que es algo maravilloso y me ha gustado mucho que podamos también un poco pues, compartir estos momentos, esta poesía tan bonita, la música, yo creo que ha sido, te lo quería decir Marcos, que ha sido precioso y creo que necesitamos pues, la creatividad, la belleza, creo que es una fuerza importante. Ha estado muy bonito. Ahora más que nunca son necesarios los poetas y la poesía, decía Iria, esa luz que siembre de poemas el mundo, esa luz pichel con la que empezamos desde Alén. Muchas gracias, Luz, muchas gracias por estar aquí, como siempre, qué honra tenerte con nos. Marga Doval, gracias Marga, de verdad, por estar aquí. Formar parte de todo isto é unha pasada que sortetemos. Ana Figueiredo, como sempre, o Pedro Cañón, Poetry Fighters, Vigo, aí está. E tamén Oriana Véndez, que poderío, está a escribir a xente, esta rapaza ten que vir aquí, o Bronx, están a escribir os poetas nuyoricans, que dialecto era ese, digo, non é un dialecto, é unha lingua, é a lingua galega. Malvares de Moscoso, seguimos na loita, meu amigo que ganas teño xa de verte, Iria Medraño, que emocionante, tremenda, como sempre, que pasada esta ponte, canta beleza, non sei que máis dicir xa. Solamente dicirvos que continuamos co Festival Kerouac contra vento e marea. Kevin empezou este ano, estábamos moi tristes porque tivemos que cancelar o ano pasado, este ano finalmente o podemos hacer virtualmente cos poetas galegos, pero tamén estará soando poesía en galego na mítica San Marc Sur's de Poetry Project no Xardín, porque estará con nos María Medín 12, que vende Stony Brook, tamén poesía en vasco con Kirmen Uribe, por supongo Spanglish cos poetas New Yorkans, estará Penny Arcade, compañera de Warhol, para madriñarnos ali na segunda, na quinta avenida, xa non sei que avenida é. E o sábado estaremos na New York City Arts Empire, nos Soho, a galería que está agora movendo todo o cotarro, dos novos artistas, dos novos creadores que surxen despois destes meses duros aquí en Nova York, e ali estaremos con Rolando Peña, que venden de Venezuela, para facerlle unha homenaxe ao seu amigo Jack Kerouac, que compartiu parranda nos 70 aquí en Nova York, onde antes estiveron os poetas Beats, os New Yorkers, os Poetry Projects, agora estamos nós, os Poetry Fighters, os poetas xuntos, somos máis forces, aquí estamos para o que precisedes. Moitas grazas a todos, moitas grazas aos nosos sponsors que nos axudan a levar isto a cabo. Seguimos, xa sabedes, a ponte está lista, a podemos cruzar cando queirades. Moitas grazas. Muchas gracias a todos. Muchas gracias. Muito obrigado. Gracias, gracias a todos. Que viva poesía. Festival Kerouac. Poetry Fighters.